Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles Buster enamora son os animaliños. Loucura móvil. Este é o mosquito máis grande que oín en toda a miña vida. Onde estás, bicho? Ai! Miau, miau. Que raio están facendo agora eses condenados animaliños? Por que non ides dar unha volta por aí? ¡Mi madriña! Xa grande. E isto que é? Que alta, É unha foi esta estrela. cousa Que aquí? será? Ten coidado, Dougie. Que pasada! É o tal para escalar e lanzarse desde o alto. Que, Buster? Algúnha idea? Sí, meu, pode ser... Ola, que tal? A súa zona foi seleccionada para formar parte da nova promoción de Comunicacións Grande Estafa. Que pasada! Este ten ata a miña foto e todo. Que guapo és, Contra. Parece o último modelo. ¡Muah, as teclas brillan! Quédame moi ben no cinto. Que cousa tan elegante. Decidemos vos os números. Ai, xa está. Ei, Dougie, mira o que fago con él. Atende ben o que che digo, Ras. Esa atrapallada dos teléfonos vai nos traer problemas. Estes teléfonos novos son alucinantes e polo que parece teñen unha morea de accesorios incorporados. O meu tamén fai iso, Buster. Sei que daches coa tecla de quitar a maquillaxe, raíña da beleza. Simplemente para empezar podes navegar pola rede, escoitar música, ver vídeos, E xogar... tamén falar, compañeiro. Ao que os produtores cinematográficos saiban que volvo estar conectado, chámanme seguro. Sí, para que a película non lles dea un can. A ti que saberás, gata. Agora non me vai parar ninguén. Vou subir dereito ao máis alto. Eu tamén! Oe, mulo, non che preocupa teu irmán. Pode ser perigoso subir aí. Sí, o que ti digas, Dougie, estou ao teléfono. Esta tecnoloxía nova vai mellorar a comunicación... Oh. Sí, imos... É igual, ímonos poder comunicar... Ai, teño unha mensaxe nova, que ben! Ata despois, rapaces, un placer falar con vos. A ver... Veña, rata peluda, manobra ben ese rascadoiro. Teño moita comechón. Xo intento, podesme creer que o intento. Estás contando? Que é iso? Que fixeches, roedor? Eu só lle dei a unha tecla ou dúas. Ben feito, rato. Parece que podemos escoitar as conversas de todo o mundo. Penso que iso é ilegal. A cal tecla lle deches? Espero que non lles cheire a rato podre. Por favor, oféndete, Rod. Oh, E agora, que empece a diversión. Hola, Dougie! Pareceche extremo ou non? pareceme extremadamente aburrido, meu. Hollywood espera a miña chamada. Ei, rapaces, escoitade, é unha mensaxe de texto de Hollywood. Papel protagonista na próxima superproducción. O Can dos Anéis! Guau! Vou ser unha estrela. Rexeitado por ti. O que? Como? Apaña esa, cadelo! Non sei, e non se enfadará. Sí, ese é o plan, cerebro de queixo. A ver, agora accede ao teléfono de Dumpster. Aí está. Desde logo é unha foto ben ridícula. ¡Ah! Perfecto! Diga. Sí, son eu. Non, é que Non acepto ofertas telefónicas. Ei, é de Hollywood outra vez. Deberonse decatar do erro. Grazas por nos recomendar outro animal para o papel. Vaille perfectamente. Agora ímola titular o Boi Extremo dos Anéis. Ai.
Así que me pisache o papel. Comezou a túa carreira no cine, pero a nosa amizade terminou. Oiches, amigo, iso é un erro. Alguén meteu o pezuño. Para cando acabe con eles, os pezuños non lles van valer máis que para marchar a escape do rancho, dude. Eses xoguetes novos tan modernos causan só problemas. Poderán sustituir unha boa conversa das de toda a vida, pero nunca me sustituirán a min. Sí, diga. Ai, non. Moi ben, soldado. Agora quero que envíes esa mensaxe falsa de parte de Gilly. Como? Pero... Pero que? Déixate de pero se non queres levar unha patada no cu. Mirad o que fai. Voilà. Oh. Como fixeches, dimo. Mala sorte, é un modelo exclusivo. A comida está na mesa. Comede antes de que lle la bote aos cochos. Non, Dumpster, aparvado. Non quero máis fotos estúpidas túas nesa torre. É perigoso. Colle o teu teléfono móvil e tira con el. Dixen que era perigoso a que tires co teléfono. Sodes parvos. Por que fixestes iso? Pensa un pouco coa cabeza, se é que a tes. Haberá que probala. Probar un pouquinho. Estás demasiado alto. Aínda te vas marear. O que dixen foi que aínda te vas marear. Como usades cuspirme na comida? Eu son o único que pode cuspir nela. Acouga, meu, se viñemos foi pola túa mensaxe. Mensaxe? Que mensaxe? Dicías que se comíamos a túa comida gratis, podíamos comer xalado. Comida gratis! Isto é unha aldraxe! A miña comida poida que non tiña prezo, pero o que non é gratis! Pois non o escribira, Rosmond. Mira para eles como rifan. Isto é terrible. Eses ridículos teléfonos móviles non fan máis que chamar polos problemas. Eu nos meus tempos non tiña ningún e ben que me alegro. Non sei o que lles pasa aos rapaces de hoxe en día. Non o entendo. O meu plan está saindo de maravilla. Axiña estes animaliños cargantes han pelexar tanto que a súa amizade quedará destruída para sempre. Cada vez que quero facer unha chamada, chégame unha mensaxe. Pois eu, cada vez que quero mandar unha mensaxe, chámame alguén. A min, cada vez que quero facer algo, chegame un MMS cunha foto do boi traidor de Dumpster. Mola, ai que chulo. O mellor hai sobrecarga na rede. Non lle fagas. Mirade, un sistema de localización para dicir onde estou en todo momento. E para que fai falta iso? Nunca saímos do rancho. Sí, moi ben, estou aquí, agora estou aquí, agora estou aquí e agora aquí. Cambio os meus cómics por el. Era boa, son o rei do satélite. Dígame onde estou agora, señor satélite. Estás xustiño na miña trampa, cerebro de palla. Hora de que este teléfono faga horas extra. Pero xa hai sobrecarga na rede. Hai múltiples fallos no sistema. Pois logo hai que poñer esa antena nova na torre. Vai che dar moito traballo poñela, Espla. Non, a min non, daracho a ti. Ponte a traballar dunha vez. Non sei por que non dá cogido ninguna rede. Estaba a top. Hai pra enviar. Comida, Buster. Apura, Gilly, contéstame, morro coa fame. Ai, non dixo nada. Ei! Cerebro con cornos, tan alto non! Non está feita para aguantar o teu peso! Se pensas que vou permitir que un rato chegue arriba antes que a min, é que és máis parva do que pensan todos que son eu. Oíches? Non che me gusta o que eses xoguetiños novos lles fixeron aos rapaces. Dame gana de chamar á compañía telefónica agora mesmo para queixarme. Iso se soubese como se manexan, claro. En serio, Drumstick, debíaste de facer cun destes. Escoítame ben, rapaz. Eses aparellos electrónicos poderán facer certos trucos interesantes, pero nunca vencer a nai natureza. A min chégame con sentir o aire atravesando as miñas plumas vellas para saber o tempo que vai facer. Chama a información meteorolóxica. Adiante, é un desafío. Trae! O vello Drumstick nunca lle vira o lombo a un desafío. Non, bota a correr. Voulle botar un ollo. Xa entendo, hai no que poñer co de riba para baixo. Esta tecla para que serve?
Que? Son o rei do mundo! Isto é extremo con E maiúsculo! Radical! Non! Para! Non ves que vas a acabar derrubando a torre? Deixa ir! Ai, protégeme que vou caer! Dei a tecla que non era. Non me Ai, funciona o por teléfono. favor, non podemos volver á prehistoria aquí no rancho. Ah, O meu rabo! No, sácame Foi daqui! unha pasada, Osplan! Ei! Hola, rapaces. Estades convidados a un acontecemento especial que organicei no Outeiro. Pois veñalo. vamos. Que pasada! Xa sabía eu que esa torre ia acabar sendo moi útil por aquí. Vivía na cidade, pra aldea forundar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón con moita diversión.